presidente. En primer lugar, agradecer ao Grupo Mixto, ao BNG e ao Partido Socialista o voto favorable desta iniciativa e adiantarlle a señora Pontón que sí que imos aceptar as emendas, sobre todo porque efectivamente o convenio que se asina, o 80% do mesmo é retribuído pola Unión Europea, o 10% polo Concello e o 10% pola Xunta. Efectivamente, tratándose dunha obra de interese xeral e dunha obra planificada polo Estado, pois a todas luces semella que ten razón ou que mellora a iniciativa esta engádega que se fai dentro do bloque. Señor Tellado, vostede nunca defrauda, pero mire, voulle poñer, vostede fala de cinismo en filosofía, e voulle falar tamén de algo moi prosaico na política. Chámase ser mercenario. Eso é o que é vostede, un mercenario. Chegar a firmar aquí o que acaba de... Me deixa falar, señor Tellado. O que acaba de afirmar é gravísimo, porque coñece perfectamente que vostedes tiveron a oportunidade mesmo de remunicipalizar, como pedía esta voceira, poñendo en xogo a súa responsabilidade penal, como sabe perfectamente o alcalde de Ferrol, por tratarse dunha sociedade anónima, na que, por certo, coñece perfectamente, xogueime absolutamente todo, bloqueei as contas de Mafesa ante os incumplimentos materiais desa empresa que estaba saqueando ao Concello de Ferrol. Mesmo saben que tiven que firmar, non é pública, porque se aplicaba a lei de sociedades anónimas e o alcalde de Ferrol, como a min, sabe perfectamente que tivo que defenderme porque me iban a pelleja porque estaba bloqueando as contas, porque non se podía facer nunha sociedade anónima. Anónima, señor Tellado. E sabe vostede que os equipos xurídicos do Concello de Ferrol non podían facer nada xustamente pola aplicación de esa norma. Por tanto, xestión privada. Fala de multinacionais. Efectivamente, en Ferrol goberna Dragados. E vostedes acaban de facerlle un agasallo a Dragados. E vou ser respetuosa, señor Tellado, porque sei demasiadas cousas do que vostedes fan en Mafesa. Demasiadas. E algunhas poden ter responsabilidades penais. Por tanto, vou non deixar hasta aquí. O único que lle digo que a xestión é privada, señor Tellado. E o único que lle digo que vostedes están saqueando a cidadanía de Ferrol. E o único tamén que lle digo é que non se preocupe que efectivamente ese tasazo ímolo acabar. Pero sabe por qué? Porque a cidadanía en Ferrol está en pé de guerra. Porque sabe que están saqueando a xente. E porque saben tamén que están entregando ao PP de Bárcenas, que como se chaman vostedes, ao PP de Bárcenas, o goberno das multinacionais. Supoño que este agasallo en maio foi debido a que necesitan novas fontes de financiación, con carácter presunto. Senón, señor Tellado, non se explica isto, porque eu teño as actas dos consellos de administración cando vostedes estaban na oposición, dicindo exactamente todo o contrario. Por tanto, este tasazo é absolutamente injusto, é ilegal, ímolo a recurrir, por suposto, e en termos ambientais é impresentable. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Díaz. Ben, o seguinte asunto do orden...